Que tal, benvidos, hoxe temos no preguntoiro para comentar diversos temas de actualidade municipal aquí en Santiago o alcalde Agustín Hernández que nos acompaña. Agustín, benvido, moi boas. Boas noites. Pois neses temas que dicimos de actualidade municipal en Santiago imos comezar polo máis inmediato que foi esta mañá. Celebrouse un pleno extraordinario para aprobar esa amortización anticipada da débeda, tamén os investimentos que se van a facer grazas a ese remanente positivo, co que conta o o concello, como podemos valorar esta situación? Pois é unha situación positiva, posto que a o sanamento financeiro do concello, despois do esforzo que que fixeron os nosos veciños, pois significa que poidamos eh dedicar algo máis de 5,3 millóns de euros para, por unha banda, amortizar débeda, cerca de 4 millóns de euros, o que vai permitir pois, ter máis disponibilidade o vindeiro ano, puesto que eliminamos custes de, do, do que é a amortización e tamén dos intereses e tamén imos eh, dedicar aproximadamente 1,2 millóns de euros a investimentos urgentes, sustentables, que permitan mellorar diferentes ámbitos do noso Concello, no, no, no que no pois, eh, se refire ao que o sanamento, o abastecemento, arranxo de pistas, a, a actuacións en parques infantis, en eh, marquesinas, eh, a actuacións necesarias e eh, urgentes que tiñamos no, no Concello. Preguntaba lle esa valoración, porque dende o Partido Socialista fa unha valoración ben diferente, Contábanos o seu voceiro Paco Reyes, onte aquí neste programa, que se había unha boa situación económica, como voste no, nos últimos tempos no Concello, non era grazas ao PPS, non grazas a gobernos anteriores. Bueno, eso... Pues vostede que lle parece? Pois pues pareceme que non resposta a realidade, todo o mundo... Coñece a situación que herdamos nas administracións locais como consecuencia de actuacións de, du de dubidosa rendabilidade social e económica, como foi o plan E, actuacións que endebedaron as administracións por riba do sustentable financeiramente, e, polo tanto, precisamente, eses plans de axuste, esa política seria e rigurosa, de non gastar o que non tiñamos e o que trouxo que poidamos dispor deses 5,3 millóns de euros e que poidamos, insisto, non somente amortizar a débeda, cuestión que vai beneficiar a situación do Concello cara non somente o ano 15, sino o resto dos vindeiros anos, sino tamén a facer actuacións urxentes e necesarias. É sorprendente que o Partido Socialista pois, estea en contra de que milloremos o sanamento, que milloremos o abastecemento, que poidamos arranxar pistas no rural, que poidamos actuar no que é as beiras rúas que poidamos eh, facer milloras de, de sanamento, de abastecemento pois arranxar cuestións eh, como millorar o que é a movilidade, marquesinas e eh, actuacións necesarias e urxentes para os nosos veciños. Con respecto a este tema, outra cuestión que critica a oposición é o feito de que haxa ese superávit dinden a oposición que se debe máis ben a que o goberno do PP non foi quen de, de gastar eses cartos, de facer investimentos antes, por iso agora a, a este remanente, non sei vos tede como, como o ve? Bueno, non no é así, puesto que unha cuestión é o remanente, e outra cuestión é a execución presupuestaria, mm. o goberno está a executar os seus orzamentos dentro da planificación, probadizo é, por exemplo, a licitación e a xudicación de actuacións como a Rúa Xerxes, Carretas, Montero Ríos, as execucións ligadas ao proxecto Urbana Norte na zona da Pastoriza e, por tanto, executamos as nosos, os nosos investimentos e, eh, froito dese asuste, dese eh, esforzo que estamos a facer en todos os niveis, lóxicamente temos ese eh, remanente que podemos dedicar, insisto, a, eh, a forrar intereses, a millorar a situación financiera do Concello e eh, a investimentos sustentables. Deixamos este asunto e por certo que cando nos achegábamos ao pazo de Raxoi para asistir a este pleno, atopábamos con unha protesta neste caso do servizo de limpeza do do concello, unha protesta porque din que están sen cobrar. Isto é un caso que compete a concesionaria dese servizo, pero non sei o Concello ou o Goberno local que pode facer neste bueno, asunto. É certo, compete a concesionaria, pero é certo que estas persoas, estes traballadores, fixeron o seu traballo eh, a concesionaria, eh, o que é eh, importante, sorprendente, cobrou do Concello, eh, parece que non pagou en tempo e forma aos seus empregados polo tanto, o Concello vai analizar dentro, lóxicamente, do marco legal a situación, eh, creo que é absolutamente inadmisible así o trasladei aos propios eh, traballadores esta mañan eh, tentaremos eh, facer esa, ese análise esa reflexión rápidamente e, eh, por suposto, tomar nota para evitar no futuro que acontezan situacións co, como a esta, é dicir, eh, calquera que traballe ten todo o dereito do mundo a cobrar en tempo e forma, e eh, por lo tanto, pois pues, actuaremos con contundencia eh, e con firmeza fronte a esta empresa que parece que non está a pasar un momento pois pues, eh, digamos de solvencia, pero insisto, ese eh, eso non debe de pois pues, evitar eh, que os empregados que fan o seu traballo cobren en tempo e forma Outra noticia que era protagonista esta, esta mañá de alguna forma a saída dese de pleno, xa vostede deu a súa opinión, pero imos a seguir afundando un pouco na, na cuestión. Coñecíamos que se arquivaba a causa contra dous exalcaldes, contra Conde Roa e contra Ángel Currás no caso Carril, por suposto acoso a un policía. Que significa para, para o PP e para o goberno local nestes momentos que se arquive esta causa? Bueno, Entre dos exalcaldes. Significa unha boa noticia que pois deixemos atrás un episodio xudicial. Creo que pois eso é bo para para o concello non teño ninguna dúbida e vai na liña do que dixemos, sempre unha persoa que está imputada non en absoluto unha persoa que está eh, condenada e por tanto temos que respectar totalmente a presunción de inocencia, respectar os tempos da xustiza eh, pedir únicamente que se tempos se sean o máis curtos posibles para tentar pois, eh, sacar do debate político esta, estas cuestións. Por tanto, foi unha boa noticia eh, para o Concello. Podemos falar tamén co propio Ángel Currás, a saída dese pleno, valoraba esa situación, dicíanos o actual concelleiro, que había moita xente que ia ter que pedir perdón. Non sei, vostedes tamén se ten esa, esa sensación de que se lle castigou a, Ángel Currás con bueno, esta cuestión? Con, con carácter xeral, a verdade é que, insisto, estamos asimilando a condición de, de imputado, de investigado, coa condición de condeado. Eh, creo que eso non debería ser así, como acredita este, este feito de hoxe, este arquivo das dilixencias, e, eh, tanto, é certo que, insisto, deberíamos todos, e en todos os casos, ser absolutamente respetuosos coa presunción de inocencia. Ángel Curras que xa tivo moito protagonismo nos días pasados e curiosamente hoxe por esta noticia tamén volvía a estar de, de actualidade o concelleiro xa sabe vostede que en días pasados fixemos moitas preguntas sobre ese suposto nomeamento de Ángel Curras que asumiría a delegación da de empresa pública Traxa en Galicia finalmente o que parece que non se vai producir non, non sabemos moi ben como foi a, a cuestión A vostede sorprendeulle que esa repercusión que hubo con, con este caso? Pois pues a verdade é que, en certa medida, sí, puesto que, insisto, Ángel Currase un empregado público que concurreu e foi nas listas do Partido Popular, polo tanto, está a exercer unha función dentro dun goberno lexítimo da cidade de Santiago, e, lóxicamente, como calquera persoa que ten un acta, el decidirá o que ten previsto no ámbito da súa vida política e persoal Na mentres non se produza esa decisión, lóxicamente Ángel Currás é un membro máis do goberno con total normalidade, a mesma normalidade tiña o día 9 de xullo, o día 15 de agosto, que o día eh, 6 de novembro. Vostede por que cree que houve esa repercusión ou que se armou tanta convulsión entre a oposición o mellor tamén na, na sociedade, pode chegar a entender que, que ese ambiente un pouco de, de crispación? Aquí o, o voceiro do PP, Alejandro Sánchez Brunete, dicíanos esta semana que o mellor sí podía entender un pouco ese malestar porque había unha desafección política xeral. non sei vos, que opinión ten? Dende o momento é que é evidente que estamos a vivir unha desafección o respecto da política tradicional, eu, lóxicamente, podo entender pois a opinión da, da xente o respecto, pero tamén é importante que a xente reflexione o respecto da situación laboral e persoal de, de Ángel Currás, Ángel Currás insisto é un funcionario público que ten todo o dereito do mundo a aspirar a calquera posto que estea dentro das súas capacidades e, por suposto, a voltar á súa condición de profesor e de catedrático de, de instituto. Por lo tanto, iso entraría dentro da normalidade como acontecerá cando eu deixe a vida política activa, teño a condición de enseñeiro e funcionario, e voltarei con total normalidade ao meu quehacer diario de, de enseñeiro e de funcionario na administración na que estou integrado dicía antes que lle fixemos moitas preguntas ao longo da semana pasada vostede defendeu en todo momento que non quería entrar a valorar esa cuestión porque tampouco era da da súa competencia, que era unha decisión de de Ángel Currás, feito que foi moi criticado por tanto por PSOE como polo BNG. Vostede que que ten que dicir? Bueno, a... eu tamén respecto á opinión do PSOE ou do BNG, en todo caso a verdade é que si despois de máis de 100 días na alcaldía de ter que xestionar a cidade en un momento complicado para a propia cidade e para a política en xeral, o punto de fricción e a crítica que ten este alcalde a situación de do do seu antecesor, pois a verdade é que penso que pois eh debo de estar facendo un bo traballo porque obviamente penso que a cidade é evidente que ten moitísimos máis problemas. Eu eh, obviamente eh, non dedico a esa cuestión máis do estritamente necesario dentro da normalidade, eh insisto dunha persoa que está integrada no equipo de goberno do Partido Popular de Galicia. En todo caso, podemos dar por pechado ese asunto de alguna maneira ou parece que, que na prensa se deu por pechado despois das palabras que dicía o presidente da Xunta no Parlamento, dicía Alberto Núñez Feijó que non coñecía que houbera ningún que, ou que fora, a ver, ningún nomeamento nesta empresa, Aí foi un pouco cando se calmou o asunto, podemos bueno, por pechado. Eu non abrí o asunto no seu momento, e, lóxicamente, para min está pechado dentro do minuto 1 non dedico ni un só minuto do meu tempo, porque creo que a cidade demanda outras cuestións a, a ese tema, e, polo tanto, traballo con normalidade eh, pois nos temas da, da cidade que, que creo que é o que toca. Pues deixamos a Ángel Currás, que xa falamos moito del tamén nos últimos días. Outra cuestión sobre a que falaba tamén esta mañá, neste caso, o voceiro do BNG, Rubén Cela, preguntado por unhas declaracións que vostede facía con respecto á antiga terminal de Lavacolla. Dicía Rubén Cela que non se podía estar cambiando de opinión continuamente sobre que se ia facer con, con este edificio. Vosté debo entender que quizáis se podría facer un, un albergue. Bueno, Cale eu, a idea? Eu reflexionei ao respecto de un tema complicado, un tema mm. que non está no ámbito estrictamente do Concello, é un tema que atinse a AENA, pero lóxicamente é un tema que afecta non somente a cidades, sino a, a Santiago, eh, a comarca, e eh, incluso a Galicia. Por lo tanto, simplemente aporté unha idea, unha idea que, por certo, O a tiña falado pois con persoas do ámbito do propio aeroporto como, cum, cum, como un planteaxamento eh, para reflexionar. Non se trata de concretar unha idea concreta, se trata simplemente de aportar cuestións o respecto da utilización dun edificio que é certo que neste es intereso o único que produce gasto eh, mm. e que non ten ningún aproveitamento. A partires diso é un feito incuestionable que o camiño de Santiago está ao lado. É un feito incuestionable que o camiño de Santiago non tenteito. é un fenómeno que cada ano pois incrementa o número de peregrinos. e polo tanto, pois foi unha reflexión na liña de aportar un debate constructivo para entre todos atopar un uso a, a ese edificio. Penso que poderíamos pois atopar e buscar outras eh, posibles eh, utilizacións eh nese traballo de debate creo que poderíamos atopar pois pues, finalmente un uso que é necesario puesto que a imaxe non é a millor do mundo, claro. Vou falar agora do uso do outro edificio que tamén está pois, como a palabra indica, sen usar, está sen, sen utilizar, aí non se sabe moi ben que se, que se vai a facer con él. Estou a falar do edificio que ha albergado o antigo hospital na Rúa de Galeras. Os veciños están preocupados, queren saber que, que se pode facer neste pues, inmoble. A verdade é que é un tema que atinxe a universidade. Estamos falando coa universidade, coa millor disponibilidade por parte da universidade e tamén do Concello, porque creemos que é un tema importante para a cidade. Probablemente teñamos que facer algún ajuste no que é o planamento vixente para topar o millor uso a ese a ese edificio para que ese edificio permita á universidade obter recursos para pois continuar o seu crecemento e a súa programación no ámbito pois non somente da facultade de medicina, sino no resto do das digamos dos materias educativas da nosa universidade, e por lo tanto creo que pois, nos vindeiros meses poderemos avanzar algo o respecto pois, non somente do uso, sino de ter o maior rendimento posible para pois, por en valores ampla zona do noso, do noso Concello. Este é un dos puntos que lle teñen reservado na súa lista de reivindicación os veciños de Galera, xa, xa sabe vostede que formaron unha plataforma, incluso vostede estivo reunido con, con estes veciños. Eh, Dicía que teñen unha, unha extensa lista, un dos problemas que nos comentaban esta semana, cando estemos a falar con eles, era tamén as inundacións que se producen no río Sarela, na zona onde está a igrexia do Carme de, de Abaixo. Que se podería facer? Pues sí, a, actuación. A verdade é que tiven ocasión de falar eh, con algún veciño de esa zona pasada semana, eh, precisamente, se eh, si non é nesta mesma semana, será a Vindeira, temos xa previsto a facer unha actuación de limpeza eh, pois intensiva e incluso de poda, do que é a zona de Carmen de Abaixo para tentar incrementar a capacidade de desahogamento do río e, polo tanto, evitar en certa medida os asolagamentos nesa zona da nosa cidade. Outra cuestión desa lista que eu, que eu digo é esta cuestión do, da construcción desa entrada a un parking privado utilizando o terreo público esa cuestión está parado, ese proxecto, vostede mesmo decidiu que se paralizara o convenio que había para que esta empresa pudera facer esa entrada, que conlevaba tamén a construcción dunha rotonda, pero que dou a expensas de que a concesionaria presentara unha nova proposta. Os veciños queren que se anule directamente ese proxecto, tamén por parte do PSOE piden que o goberno local denuncie ese convenio, Bueno, e como está a cuestión, non sei se teñen previsto facer algo en breve. Paralizamos o proxecto, asumimos eh, estamos eh, a cumprir ese compromiso, valga a redundancia, de non facer nada uh -huh. sin previamente dar eh, traslados aos veciños eh o que non ímos facer eh de xeito unilateral eh pois renunciar ao convenio, posto que poderíamos incurrir en algún tipo de responsabilidade que tibera efectos eh, económicos negativos para para o concello. En todo caso, agardo e eh, espero obter unha resposta da da concesionaria en breve prazo respecto desa devolución do proxecto. Eh creo que pois nun breve prazo tamén poderemos pechar definitivamente ese episodio na nosa cidade que é evidente que trouxo unha tensión innecesaria e que creo que dende o momento en que pois, pues, decidimos abandonar esa, esa idea pois, pues, deixar a zona xa sin, sin o peche nas debidas condicións pois pues, temos a tranquilidade necesaria para tentar buscar un punto de encontro cos veciños que permita millorar a mobilidade desa zona eh, da nosa cidade e eh, que non teña os efectos perniciosos que tivo pois, pues, unha situación inaceptable que estivemos eh, pois, pues, eh, eh, padecendo na nosa cidade como consecuencia desa de, de de esa rotonda. Non sei se pode asegurar vostede que van a quedar contentos coa solución. Os bueno, o que quedarán eh, satisfeitos co nivel de cumprimento do concello o respecto de que dixemos que paralizamos a actuación a paralizamos dixemos que faríamos unha reposición da situación anterior ao inicio da, das, das obras ou do, do que era o peche así está nestes, nestes momentos, e eh, que non faremos nada sin eh, chamar os veciños á súa casa, que é o Concello, e informarlles do que temos previsto eh, facer nesa, nesa zona. Amarse do que din os veciños, tamén o PSOE tomaba cartas neste asunto. Neste caso, o Boceiro, Paco Reyes, contábame aquí no programa que se debía de denunciar ese convenio porque senón podía se meter en problemas o goberno local. Pois precisamente, se si o concesionario non cumpre as prescripcións na redacción do proxecto, o que ten que facer é o concello e o que fixo. Devolver o concesionario o proxecto, o concesionario ten todo o dereito do mundo a facer os axustes que el considere, a trasladar unha proposta si que o considera o Concello e será nese momento cando poidamos pois, tomar unha decisión o respecto do convenio, do proxecto e do futuro da actuación. Por último, outra, outro proxecto que nos trasladaban os veciños de, de Coira, do lugar de Coira, e unha, unha aldea que pertence tanto á parroquia santiaguesa de, de Laraño como a de Biduído, no Concello de Ames. Xa falamos máis veces deste asunto, tratase do trazado dunha liña de alta tensión que cruzaba polo medio das casas da aldea, finalmente Despois de varias reunións e varios acordos, decidiuse cambiar o trazado, pero os veciños trasladámonos mediante unha nota de prensa que ainda non estaban moi seguros de que ia pasar con, con ese cambio de trazado, pedían información ao, ao Concello, concretamente ao, ao alcalde. Quelles bueno, que lles podería vostedes pues, de Sei, fico. sei que a Concelleira responsable do ámbito xa tivo conversas cos veciños, o tema do trazado está arranxado, eu tive na oportunidade de falar fai tempo co presidente do Adif, solicitelle a súa máxima sensibilidade, froito desa xestión, tamén da xestión do, do compañeiro alcalde de Ames, acabamos ese, Esa posibilidad de mudar eh, o trazado, la propia línea que está construido DADIF, por cierto, con todas esas autorizaciones y e permisos pertinentes. Es eh, cierto que los vecinos eh, pues, también solicitaron la posibilidad de analizar la modificación de una línea que no tiene nada que ver con la línea Adif, que es una línea de red eléctrica de España. Obviamente, es una cuestión que escapa. o que é o momento actual, escapa as capacidades do ADIF e tamén do, do Concello, non quero decir que no futuro non se poida facer ese análisis, pero non é o momento, ni son as administracións eh, pois competentes na materia, e polo tanto decir aos veciños de Coira que a liña do ADIF vai ser modificada, vai ir, creo que por un trazado que non será ningún tipo de rexeitamento, lógicamente tamén estaremos atentos para que todo que a reposición dos servizos uh -huh. e a reposición dos camiños a súa, a súa a súa situación anterior teña pois o nivel de execución necesario para que os veciños queden totalmente satisfeitos. En esa reposición que aclaramos que porque se fixeron xa unhas catas, eh, entón quedou eh. ese camiño un pouco deteriorado. Efectivamente. Oi, pois, alcalde, deixámolo aquí por hoxe, como sempre moitas grazas por acompañarnos. Grazas a vostedes. E nos voltamos xa no luns con máis entrevistas aquí no Pregunto e Grociñas por atendernos.